A Xunta de Galicia, a través do seu programa EMEGA, ten dispoñible unha liña de axudas dirixidas a apoiar a posta en marcha de iniciativas empresariais constituídas por mulleres. É o caso da Ludoteca Cocomel da Illa de Arousa, que naceu hai case 2 anos. Non existe unha ludoteca especializada como esta en todos os alrededores e, polo tanto, están dando un servicio importante a moitas familias. Falamos tamén de conciliación, pero de conciliación con sentidiño non se trata só de ter un lugar donde poidan estar os fillos mentras as familias traballan, sino que poidan estar facendo actividades organizadas, planificadas, actividades con un sentido pedagóxico e, por lo tanto, este é un lugar idóneo. A Xunta leva preto de 10 anos traballando con este programa. A cantidade destinada supera xa os 9 millóns de euros. O obxectivo é axudar as mulleres emprendedoras a poñer en práctica as súas ideas. A veces se pensa que para iniciar cando alguén quere emprender, a administración pode ser un estorbo, ten que ser todo o contrario, facilitar todos os trámites e tamén facilitar ás veces esa axuda que é necesaria, sobre todo ao principio, cando os negocios empezan, fan falta axudas a parte dos bancos, axudas das administracións, e este é un programa perfecto. Se crean moitos postos de traballo, ademais, desde que empezou, son casi 1000 postos de traballo, moitos dos cales siguen a día de hoxe. Para as emprendedoras de Cocomel, EMEGA foi a axuda que lles permitiu dotar as instalacións dos materiais necesarios. A ludoteca pode acoller a 45 nenos e nenas. Que vimos que había unha necesidade no que é o tema lúdico, dun espazo onde os nenos puderan aprender, pero sin que tampouco sexan obligados. Entonces, nunha quedada de amigas, falando desta necesidade que vimos que había aquí na illa, decidimos dar o paso. Dende o Concello da Illa felicitaron as emprendedoras pola súa iniciativa. Destacaron a axuda para a conciliación familiar que este centro aporta aos pais e nais dos pequenos.